do que non aprende o significado da verba diversidade, o nene inverno é un rayo de luz branca. Unha historia de superación, tolerancia, forza, pero sobre todo de amizade. A de dous nenos especiais, un neno e unha nena. Non, son un neno. Dous heróis con poderes que se complementan para seren máis fortes todavía. Al verte, ten o poder de sobrevivir. E Alex ten o poder de trocar o mundo case branco de Alberto. Amizade que, sen dúbida, está por riba do medo. Un relato que abre a mente e o corazón dos que, algunha vez, nos sentimos xulgados por ser distintos, transmitindo a fermosa realidade das diferenzas.